algo diferente. Escapamos da música tradicional que nos acompaña nesas romarías, non, Rosa? Escapamos dos gaiteiros que foron desplazados polas bandas de música que imos ver hoxe nas romerías. Concretamente, no ano 1850, a banda de Lira foi a primeira en funcionar aquí en Galicia e estas bandas trouxeron músicas foráneas, pois tangos, pasodobles, e introduciron na nosa música tradicional, porque despois o povo adaptou eso como propio, estas músicas. Por iso se temos aquí o palco da música, que podes ver en todos os campos da festa de toda Galiza, e coa banda, Manuel. Temos unhas imaxes aí, a ver se nos poden poñer os compañeiros, que podemos ver aí o típico das romarías, que era o baile, que o baile non podía faltar. E hoxe vos traetenos un anaquiño do vosso espectáculo Festa da Vila, pero é un espectáculo, un trociño algo dramático, non? Bueno, é unha pequena parte do espectáculo, sí, xa tirando ao final, que representa un poquinho o tema da inmigración. Ven despois dun casamento que o meten que marchar para emigrar. Entón, facemos un pequeno fragmento do espectáculo Festa da Vila, é moi amplio, o sea, contamos unha historia, temos teatro, a parte da banda de música, hai pezas de charanga, de pandetera, representando un poquinho que é a música, digamos, en unha época, e este pequeno fragmento é unha suite de boleros, e que despois, bueno, bailamos unha muñeira, acabamos bailando unha muñeira da comarca de Sagas. Moi ben, pois nada, Rosa, só nos queda bailar. Temos aquí a banda de música de Iriños do Morazo. Non desvelo que vai a suceder. Non, eso estamos aquí para verlo. Pero bueno, é unha pequena parte que ven dunha historia xa contada de antes. Se o queredes ver, a xente que queira ver o espectáculo inteiro, estamos este domingo en Meira, Moaña, no Festival Arte na Illa, a 6 da tarde, e que este de cerca e quera saber de que vai a historia. Un pedaciño, se o queren ver inteiro, pois mira, o domingo Meira, aí o pode ver, non faltedes. Pois non nada, se nos queda bailar. María. Sí. Ahora, hoxe en día, quen sustituye as bandas nas romerías? Quen sustituye as orquestas. Todo se vai... Que virá despois das orquestas? Pois xa veremos no lugar, anos máis tarde, Esperemos que os gaiteiros Pois nada, imos botar unha baile logo con lembranzas da ría e coa banda de música Airiños do Morrazo. A bailar! Moitas gracias.
antes de Ai, acabar, ese palco aí.